Ola, boas, son Tucho Camaño e benvidos á miña canle do YouTube. Neste primeiro vídeo vou facer unha introdución á canle. Aí está Juan no taller. Nada, vou me poñer por aquí, fago aquí o set. Pois nada, xa estamos aquí sentados, instalados, aproveitando estes últimos rayos de luz. Nada, só estou aquí para dar a benvida á canle, que ao final é un outro espazo onde vou ir como lanzando a miña mensaxe, decir, como dar a chapa, eu veño aquí a contar a miña película. Nada, así que a partir de agora vou estar solo en Instagram e en YouTube. E para que fago esta canle, que quero facer? Pois nada, quero como ir contando o día a día de ser artista. Decir, nesta conta de YouTube eu quero ir como contando cousas sobre en que consiste ser artista, que é poder vivir de arte, porque agora mesmo estou empezando profesionalmente nesto, decir, agora fixeme autónomo, tantos os meses trinquile, e nada, montei o meu primeiro taller xusto aí atrás, que chamei Obradeira, que vende obra, casadeira, obradeira, como quedou bautizado, o novo termo, o primeiro espazo propio onde vou poder como crear obra, e nada, quero que tedes aquí para acompañarme esta aventura de poder vivir de arte, é dicir, como vou ir como compartindo todas as miñas semanas, as miñas experiencias neste tipo de formato vlogs, e ademais de poder como contar como todos os días que vou facendo, que novidades teño, así, un pouco máis que nada para todo ese discurso artístico que teño, todo o que eu penso e vou facendo, pois compartilo coa xente que queira, como para todo o mundo. E daquela pensei, que teño aí atrás a Juan, o detrás da cámara, pensei preguntarlle a ChatGPT que me faga unhas preguntas, e vou a seguir contestando aquí, ou se queres ti pensar algo outra mentras tamén. Agora ChatGPT é un amigo, a inteligencia artificial viu para quedarse. Hola, buenas, ChatGPT. Mira, estou grabando un vídeo para YouTube sobre mi arte, así como unha presentación. Así que gustaría que fixeras 8 preguntas para un pouco dar a coñecer o que fago, quen son, por que merece a pena este canal de YouTube, e así. Muchas gracias. Aquí tes 8 preguntas que podes usar. Quen és e como te defines como artista? Unha introducción persoal e unha idea xeral do teu estilo artístico. Quen és como artista? Quen son? Quen eres? Quen son eu como artista? Pois, nada, eu chamame Antón Díaz. Non, isto é trucho. Eu son Tucho Camaño, son un artista plástico de Bergantiño. Que fago? Onde veño? Hacia onde vas? Pois, eu son Tucho Camaño, son un artista plástico de Bergantiños e estou ahora mesmo afincado, instalado aquí neste taller, nesta casa labreja que era da miña familia. Este é o meu primeiro taller. E nada, que fago? Pois pinto con óleo, é dicir, pinto como pintaba antes a xente, é dicir, como a min non me gusta o digital, a min gustame como mancharme a mans do material, poñerme en contacto coa pintura. Agora estou en YouTube tamén, así que podes atoparme tanto en Instagram como aquí, é dicir, neste espacio rectangular, que parece como que podo casi atravesalo. Estou como un pote. Bueno, ese son eu, Tucho Camaño. Eu Tucho en redes sociales. E cando estaba piado o Tucho, puxen eu / Tucho. Que é o que máis te inspira para crear a tua arte? Fala das tuas influencias, temas, momentos que alimentan a tua creatividade. Eu creo que o tema sempre é un pretexto para crear. Sobre todo na pintura, o artista, o tema é un pretexto para poder facer algo. Ao final, creo que sí que é importante, porque ti, ao final, o tema que eliges, as cousas que pintan é como o ben o teu estado de ánimo ese día, se estás triste, pois tal, ou se estás contento, pois a mellor pintas con colores máis alegres. Pero cando ti elixes un tema recurrente para pintar, creo que é un pretexto para poñerte ca pintura. E dese pretexto, o que eu escollín é a tradición galega. Como eu sempre quixen como reflexar o que hai, sabes? Como ao final é o que vivo, decir, son miñas raíces, non sei, é o que me sale. E logo pinto moito tamén imaxes que vou atopando, decir, imaxes que hai por casa. É un pouco iso o que me gusta pintar. O que me gusta pintar. Por que decidiches crear este canal de YouTube? Explica o objetivo do canal e o valor que aportarás á audiencia. Pois foi un pouco o que dixen antes, é dicir, como que sinto que quero como poder dedicarme á pintura e ven como unha forma boa de facelo era como facer esta serie de vídeos, é dicir, como poder amosar o que fago de unha forma máis directa para que a xente teña como un contacto máis directo co quen son como artista, co meu linguaxe, coa miña forma de entender o mundo, a vida, esas cousas, non? Creo que é unha forma que está guai, sabes? Solta aquí un pouco a chapa, diste, estou aquí tomando os cereales, aquí vou tirado aí na cama, pois vou poñer un vídeo do Tucho.
sabes? Fala do tipo de contido que subirás, procesos creativos, exposición, reflexións... Pois iso vai ser un pouco todo, é dicir, como por un lado quero facer como esta serie de videoblogs, é dicir, como de amosar un pouco o entorno, o taller, o que me vai pasando no día a día, é dicir, blogs. Hoxe fun a esta exposición a Coruña, hoxe fun a non sei onde, hoxe levo 2 semanas encerrado no taller porque teño que facer estes cadros, ir enseñando iso. Logo, por outro lado, tamén quero facer como contido con xente, é dicir, como ter outros artistas, outros creadores, entrar en debate, rollo, que eles conten a súa película, eu volvo a contar a miña, confrontámolas, que ese debate que se pode xerar, esas diferenzas, esas cercanías, pois creo que está interesante como compartilas aquí, e creo que é algo que non se fai, e dixo, pois vou non fazer que toca. Por último tamén, o que quería facer era facer como que fora un canal didáctico, é dicir, como por un lado blogs, por outro lado encontro con outros artistas e por outro lado quería facer contido didáctico sobre a arte, é dicir, como facer vídeos para que a xente que queira seguilos pois aprender a pintar, aprender a dibuixar, que eu tampouco sei, é dicir, eu non son a persona como máis técnica do mundo, pero algo, un pouquiño, unha chisca sei. Así que nada, ese pouquiño quero compartilo e tamén seguir aprendendo eu, é dicir, como que eu entendo como a docencia como algo máis horizontal, é dicir, como un pouco a idea como que podía ver antes na universidade, onde o profesor era un alumno máis e estaban como entrando en debate sobre calquera tema, pois a min gustaríame que isto fose algo parecido, onde cada X frecuencia, pois, dicir, pois quero facer un curso sobre fundamentos da pintura, pois vou facer como 20 clases, 20 vídeos sobre fundamentos da pintura e que haya como un seguimento con o que non queira facer, como cada semana, cada 2 semanas, cada 3 semanas, como pum, clase, fago vídeo, subo, hai como estes exercicios, estes deberes, e que eu tamén os vou facer, e que non queira facer comigo, pois adiante, é dicir, como xa sacarei isto máis adiante, e se nadie o quere facer, vou non facer eu solo, e xa quedan eses vídeos para o futuro, sabes, rollo, para quen queira. Que diferencia a tua arte de outros artistas? Quanto que fai único o teu traballo e como se reflicte a tua personalidade del? Que me fai único? Pois eu creo que, ao final, eu teño unha visión de arte como algo moi autobiográfico, é dicir, como que eu creo que a personalidade do artista, do creador, reflexase moito na súa obra. Eu teño como hasta a vontade de reflexar o que eu uso a miña arte como para ir contando tamén o meu día a día, é dicir, como hai un paralelismo aí tamén coa idea que teño do blog, coa creencia de que o que eu pinto é sentido, e nada, eu creo que se reflicte aí como cando estás triste, cando estás contento, teus éxitos, tuas penas, tuas alegrías. A miña diferencia con outros artistas pois son eu, é dicir, como que todo eso que vivín, todo eso que sei, todo eso que son esas experiencias, pois ao final quedan reflexadas na miña arte, é o que me fai único, diría, é dicir, como que ao final como toda esa psicoloxía, todo eso que fun absorbendo, pois é o que boto na miña obra, todas esas faltas de carencias técnicas que teño, pois intento suplir con todos os artistas o que queremos é pintar, é poder vivir da pintura e aí todo, creo que non sei se quedou moi ben resolta esta pregunta, pero eu diría que sí, que cada persona é única e ti tamén o és. Que era? Que quero transmitir coas miñas obras? Hai que falar das emocións, ideas ou mensaxes que queres compartir co mundo? Pois depende, quero que quede reflejado ese amor pola pintura, ese amor pola vida, creo que a arte está aí. Na arte é algo moi humano, é dicir, creo que é unha necesidade, creo que moita xente xa é consciente, outra non, é unha necesidade humana básica. Eu falo deso, do sentimento que teño respecto á propia existencia, diría. Eu creo que a creación artística é algo como estar no presente, que moitas veces como estás envolto nos teus pensamentos ou na rutina ou no día a día e estás indo cara ao pasado, cara ao futuro, sabes, como que hai moitas cousas por aí revoloteando. Desafíos, aprendizajes, aprendizajes no teu camiño artístico. Pois eu creo que o momento máis difícil é agora, se cadra, é dicir, como que agora plantexeima como... agora mesmo estou grabando isto a finais de enero, de xaneiro de 2025, empecé con este idea de montar o taller e de dedicarme rollo solo a pintura en setembro, e fui montando o taller pouquiño a pouco, instalándome neste espazo, agora xa levo desde novembro, decembro aquí, penso que ainda me faltan cousas, e foi como ir limpando, ir facendo, ir pintando, compra isto outro, fixen a porta, fixen non sei que,
ainda faltan as ventanas, por exemplo, do taller, que estou aí con dúas madeiras mal postas, pero este creo que é o momento máis complicado agora de intentar que isto saia ben adiante. Traballar, todos os días vir aquí ao taller a pintar, rollo, ahora como seguir xerando este contido tanto en Instagram como en YouTube, está tremenda chapón. Te lo ven? Sí. A ver, aunque sea un vídeo largo, tío. É unha chapa, meu. É unha chapa, meu. Pero es una chapa ahora, después cuando lo edites a tu gusto. Sí, a ver como queda. Pois iso, rematando, que o máximo reto que teño agora diante é sacar agora a pintura adiante. É dicir, como proxecto de vida, é dicir, como poder vivir da creación artística. Eso é o máis difícil que teño agora diante, que ainda que leve xa uns meses e vaya sacando a obra, vendendo cuadros, algún encarguiño, sinto que é como o reto que teño agora por diante de... Ahora mismo estou en calzumbos, literalmente. Salme por aquí un... por que crees que merece a pena seguir a esta canle, seguir o teu traballo? Salto polo único que aporta se invita a xente a unirse a tua comunidade. Este linguaxe non me gusta nada, linguaxe moderna. Pero por que debedes seguir a ver o meu traballo? Pois se queredes, é dicir, como que o que hai que ver é isto, pouco máis, é dicir, como obviamente este é o primeiro vídeo, logo empezo, espero como facer outras cousas e así, pero isto é o que vades a topar, é dicir, como un rapaz Costa da Morte que está como un pote intentando cumplir o soño de vir da pintura, pintando, creando e nada, se tedes como esa curiosidade en ver como ese proceso, o que vou enseñar aquí é o proceso, ese de desde hoxe hasta polo menos, sabes, non sei cando acabará. É iso, ir amosando como ese proceso meu, de decir, se vos fago gracia, se vos caio ben, se vos gusta o que fago, se vos entretén, se queredes como eso, se queredes velo ben, e se non, hasta logo. También. E nada, con isto despídome, e nada, aquí quedan moitas cousiñas a contar. Nada, vémonos no seguinte vídeo.